Recordo perfectamente os días da sublevación e cando se implanta por primeira vez o franquismo aquí en Vigo, porque en Galicia non houbo guerra civil, desgraciadamente. Houbo só represión. A mediodía do 20 é cando o capitán Carreró se subleva e lê o bando de guerra na Porta do Sol. Ali hai un tiroteo, ametrallan a xente, matan como mínimo a 20 persoas. Iso aquí na Porta do Sol de Vigo. Sí. E aí morre o que foi o primeiro mártir de Galicia, un neno de 15 anos que se chamaba Lenin. Eu percibo, como neno de 7 anos e medio, que hai unha guerra, e que hai unha guerra entre españois. Pero eu vivín eses primeiros días dunha maneira que paga a pena que se fale dela, e eu creo que nunca falei en público dela. Historias por doquier, con Adrián Barreiro. Hoxe acompáñanos en Historias por doquier un filólogo, poeta, escritor, sociolingüista e lingüista, crítico literario, catedrático de literatura galega, presidente da Real Academia Galega entre o 2013 e o 2017 e membro do Partido Comunista de 1962. Don Xesús Alonso Montero, benvido. Graciñas. Eres a persoa ideal para estaros aquí porque Historias por doquier naceu e evolucionou de un comer por doquier onde se falaba de gastronomía a falar da historia da xente. Vostede ten unha historia increíble. Bueno, eu teño 95 anos de historia, 2 meses e 3 días de historia, por lo tanto, nese sentido, supero a todos aqueles que, por sorte para min e por desgracia para eles, pois faleceron antes. O que eu penso é que no que estableceramos nunha charla previa de que sería esta unha entrevista dunha hora, e eu dixen que estaba disposto a falar 2 horas, que non teñamos tempo de falar máis que, bueno, de algunhas das vivencias que eu tive nos primeiros anos. Pero, bueno, tamén quero deixar dito aquí que se cadra esta é a miña última entrevista, porque, como ya acabo de dicir ao meu entrevistador, Adrián Barreiro Alonso, pois igual está entrevistando a un moribundo, porque eu teño os anos que teño, 95, esta mañá, hoxe día 30 de xaneiro, non? 30, sí. 30 de xaneiro do ano 2024, levanteime bastante fatigado, cousa que nunca me sucedera desde hai 4 anos en que fun operado do corazón. De feito, estiven a punto de adiar esta entrevista, pero, bueno, agora encontrome mellor despois dun pequeno descanso. Se é a última entrevista, é a última entrevista. Se non é, eu prometo que estou disposto a falar 8, 10, 12, 14 horas, non porque eu teña cousas especialmente interesantes que dicir, senón que o que teño unha longa vida e, polo tanto, teño experiencias que outros non teñen. Por outra parte, creo que algunhas das cousas que eu poida dicir teñen que ver coas preocupacións do meu entrevistador, de Adrián, quere saber como foron os primeiros anos da Guerra Civil, bueno, os anos da Guerra Civil, os primeiros anos da posguerra, que eu xa vivín cun determinado tipo de conciencia. Eu, cando se produciu a sublevación militar fascista contra o goberno lexítimo da Segunda República, eu tiña 7 anos, concretamente 7 anos e medio. Bueno, tiña a conciencia que tiña. Eu, por outra parte, non veño dunha familia ilustrada, non veño dunha familia culta, non veño dunha familia na que haxa libros. Polo tanto, a miña percepción das cousas cando tiña 6, 7, 8 anos non tiña, digamos, esa pequena luminosidade que
outros rapaces do meu tempo, 8, 9, 10 anos, podían ter se eran fillos dunha casa na que había libros, na que había unha biblioteca, na que o pai era abogado, ou era médico, ou era profesor, e, polo tanto, era outro tipo de casa. Eu procedo dunha familia campesiña de Ventosela, a 4 km de Ribadavia. Os meus pais, cando eu nacín, tiñan unha taberna aquí en Vigo, na Rúa Orzaiz, e aí nacemos dos 4 irmáns, 3, menos o primeiro, que ainda nacera na aldea. Os outros 3, todos eles xa nos deixaron, pois nacemos aí nesa taberna. Don Xesús, se lle parece, me gustaría empezar dende o principio. Cando tiña 8 anos, e cando comeza a guerra no 36, e vostede recorda ou crispación tiñan os seus pais tiñan unha taberna, que a xente xa non se notaba en Vigo, que xa era unha pequena cidade, pois un pouco de tensión, de revoltas, ese ambiente previo a vai haber unha guerra en España? Bueno, pois eses días recordos moi ben e son moi significativos. E como non tiven ocasión de falar con vostede para aclararlles algúns episodios da miña biografía, eu recordo perfectamente os días da sublevación e cando se implanta por primeira vez o franquismo aquí en Vigo, porque en Galicia non houbo guerra civil, desgraciadamente. Houbo só represión. E en Galicia, o mapa de Galicia está baixo a lousa, a laxe do franquismo, non desde o 18 de xullo, senón desde o 20. A mediodía do 20 é cando o capitán Carreró se subleva e lee o bando de guerra na Porta do Sol. Ali hai un tiroteo, isto eu non o souben, daquela soubeno despois, por leituras, claro. Ametrallan a xente, matan como mínimo a 20 persoas. Iso aquí na Porta do Sol de Vigo. Sí. E aí morre o que foi o primeiro mártir de Galicia, un neno de 15 anos, 14, 15 anos, que se chamaba Lenin. Daquela dicíase Lenín, Lenín Moreda, que era dunha familia que logo masacraron bastante, a un pai, un tío, etc., etc., etc. Eu non recordo ese día, pero eu vivín eses primeiros días dunha maneira que paga a pena que se fale dela, e eu creo que nunca falei en público dela. Eu percibo, como neno de 7 anos e medio, que hai unha guerra, e que hai unha guerra entre españois. Eu, de 7 anos e medio, non era de dereitas nin de esquerdas, eu era fillo de meus pais e irmán dos meus irmáns. Resulta que na taberna de meu pai, que se chamaba El Recreo e que estaba frente a que hoxe ainda existe o convento Las Siervas de Jesús, tomaban a tardiña ou a noitiña a taza, o vaso, a chiquita, como se dicía daquela, a plana maior do Partido Socialista en Vigo, que era don Emilio Martínez, alcalde, Brunet, secretario da Casa do Pobo, Heraclio Botana, que tamén era un dirixente do Partido Socialista, tomaban ali a taza, tal vez porque era céntrico o local de meu pai, e porque o viño de meu pai, que el mesmo traballaba coas súas mans, era do Ribeiro. Supoño que por esa razón, non por ningunha afinidade ideolóxica, porque meu pai, fillo dun sancristán, era un home de dereitas e morreu sendo de dereitas. Era un home tradicional da aldea, que o que quería é que houbera orde e tal, e, polo tanto, sen sabelo, era franquista. E miña nai, que era un pouco máis lida, gustaba de ler novelas, irocina un pouco distinta, pero tamén era unha muller da aldea. Resulta que un dos que tomaban a chiquita ali, un dirixente do Partido Socialista, apelidado Brunet, díxolles: miren, como no Calvario hai tiros, porque nos primeiros días houve un pouco de resistencia e eu vivo no Calvario, bueno, pois
si vostedes que dan camas, porque na taberna de meu pai era tamén restaurante, e nun entrechán alugábanse 2 ou 3 camas para as persoas que o necesitasen. Eu quedaría aquí unha noite ou 2. Bueno, e meus pais, logo soubeno polo meu irmán maior, con moito esforzo accederon, porque meus pais sabían que aquelo era comprometido, que aquel home estaba no punto de mira dos que acababan de chegar ao poder. Pero houve unha delación, pasados 8 días, 9, 10, a primeiros de agosto do 36, veu a policía, a Garda Civil e os falanxistas e preguntaronlle a meu pai que por que ocultara aquel home ali. Aquel home, como a don Emilio Martínez e tal, mátannos en agosto do 36 a todos en Pereiró. É dicir, un mes despois. Sí, a todos, porque era un significado cadro do Partido Socialista, da UGT. Entonces eles pensan, porque naquel momento era normal que así o pensaran, que había afinidades ideolóxicas entre os clientes socialistas e meu pai. Meu pai dicía, non, estes son os señores educados, correctos, eu vivo desto. Entón eran personas que consumían, eu vivo de vender tazas de viño que deixaban propinas e que eran correctas comigo, coa miña muller, coas meus fillos. Claro, atendías a todo o mundo, ao final. Quen fose ali, bebía. A eles especialmente, claro, porque eran personas moi correctas e tal. Pero tamén hai que poñerse no punto de vista da policía, da Garda Civil, que evidentemente non iba a decir que ele era socialista, iba a decir socialista era casi, pois, solicitar que te fusilen, claro. É dicir, gracias que logo se moveron moita xente de dereitas, amigos de meu pai, que meu pai estuvo na cadea. Primeiro... Encarcelaron ou despois de... O día seguinte, ese día, o 2 ou 3 de agosto, claro, donde o Marco, que era a prisión. Sí, a prisión, sí. E logo levaron a San Simón, que era un campo de concentración franquista, e saiu en maio. Por que saiu en maio? Porque persoas relevantes de dereitas que coñecían a meu pai moveronse dicindo que todo o que contara el nesa declaración era certo, que non tiña afinidades ningunhas, que eran os clientes e que, bueno, que les respetaba. Porque se non chegan a facer esa declaración, o máis normal é que... Podían desde matalo, telo 10 anos na prisión, etcétera, etcétera. Entonces, como viveu a guerra? Ven un tío meu desde Ventosela, porque a nosa aboa, consciente dos problemas que iba a haber, que quedaba miña nai, cos fillos, soa, co home na prisión, mandan desde Ventosela, desde a aldea, a un tío meu que era, ademais, bastante franquista, era de dereitas. E o que fixo miña nai é mandarnos a Castrelos, que entonces Castrelos era unha aldea, e ali vivía unha que fora criada da taberna, e que era amiga da casa. E o Celso, o máis pequeno que a min, e máis eu, estuvemos ali varios días, hasta que nos veu buscar o noso tío Antonio. E que pensaba eu da guerra? Que a guerra era unha cousa entre bons e malos. E eu recordo porque a casa contigua á taberna, a casa contigua non, 2 números máis abaixo da taberna del Recreo, había unha panadería onde nós comprábamos o pan para nós, para a taberna, e o panadeiro era o señor Adolfo. O señor Adolfo era do Partido Socialista ou da UGT. E a él matárono. Tiña un fillo chamado Fito, algo maior que a min, co que eu xogaba, quizás tiña 2 anos máis, pero éramos compañeiros de xogos. E cando eu viñen da aldea co meu tío, o tal Fito díxome en castelán, que era o idioma que se falaba: Suso, a tu padre lo prendieron, pero eu sabía que o pai dele lo mataran, e dixenlle, e al tuyo lo mataron. Vamos a ver, parece que eu son un tipo moi canalla e moi estúpido. Non, eu era un neno, que ainda non tiña 8 anos, e para min quen está na prisión? Na prisión están os malos,
os delincuentes, os ladróns, os asesinos. Polo tanto, se a meu pai o levaron á cadea, tal como eu fun educado, algo faría mal. Pero a meu pai, en todo caso, meterono na prisión. Pero o pai del matarono, polo tanto era máis malo que a meu pai. E al tuyo lo mataron. Polo tanto, eu era consciente de que era fillo dun mal pai. Pero él era peor. Que él era peor. Isto que estou contando é rigurosamente histórico. Teño que contalo mellor por escrito algunha vez. É unha premisa que lle dou a vostede. E que lle pasaba a un neno que mataban o pai? De que vivía? Como se criaba? Bueno, eu tiña a miña nai. E tiña o meu tío, e tiña a miña avoa. Porque as nais non... Si o pai estaba implicado, a nai deixabanlle... Dependía do grado de implicación, dependía do momento, dependía do lugar. Sí. Eu recordo que no Museo do Marco, que era cárcere, sí, as nais as metían cos nenos, me contaron nunha guía que visen ali. Sí, pero hai que sabelo mellor. Vamos a ver. Es decir... ás veces a policía ou quen sexa sabe moi ben que o implicado é o pai e non implica a nai, porque os franquistas eran inhumanos, pero non tan inhumanos. Sí. Cuidado, hai xente, é dicir, tampouco van meter na cadea o meu irmán Celso, que tiña 2 anos menos que a min. Por lo tanto, a quen meten na prisión de Vigo é a meu pai, nada máis. Porque entenden, porque é a sociedade machista, claro, que quen decidiu que quedara a dormir ali unha noite ou 2 ou 3 o señor Brunet é meu pai. Quen decide é o home, as mulleres nunca deciden. Sí. A muller non ten esa responsabilidade. A muller está moi discriminada. Aquí o responsable é o home, é o varón. Aí está a dereita. Sí. Aí está a dereita. E, bueno, pois, logo, bueno, sucedeu o que sucedeu, e eu, pouco a pouco, funme dando conta de que, bueno, que aquelo non era unha guerra entre os bos e os malos, e meu pai estaba no bando dos malos, que era algo distinto, pero que tampouco sabía definir. E quen me explicou a min a República é un réximen político que foi traído pacíficamente a España no 31 por xente que pensaba que o pobo é quen tiña que elexir o xefe do Estado, polo tanto a Alcalá Zamora e non o rei, porque alguén por ser fillo del rei ten que ser o xefe do Estado. Eu iso non sabía nada. Non sabía que o combate era eso. O combate era entre o legal, que era a República, e o ilegal, que eran os sublevados. Entre o legal, que defendía os valores da democracia, os valores da igualdade, os valores da xustiza, e uns sublevados que defendían os privilexios dos señoritos, dos latifundistas, dos capitalistas, da xerarquía eclesiástica. Eu eso non o sabía. Sí. Pero a medida que vai pasando o tempo, empezo a percibir que meu pai non está na cadea por matar ou roubar, que está na cadea por algo que ten que ver coas ideas. E, ademais, tardei en saber que meu pai era de dereitas. Meu pai non debía de estar na cadea nunca, porque era tan de dereitas como os franquistas que o prenderon. Claro, que ao final unha decisión como deixar dormir a unha persoa xa te condenaba a... Claro, bueno, ese é o franquismo naquel momento, que tamén é moi convulso, e seguramente algúns dos falanxistas que prenderon a meu pai son tipos que non eran falanxistas. Están obligados, non, a cumprir ordes. Non? Que se meten na falanxa a última hora porque teñen un pasado republicano ou unha familia republicanos, e vestindo a camisa azul é un escudo que teño. Sí. E os que teñen ese escudo son máis perigosos cos que teñen a camisa bella. Sí. Falabas entonces de camisas nuevas e camisas viejas. Claro, ten que justificar que son máis de dereitas que nadie. Sí. Entonces facendo actos. Por lo tanto, claro, este é un mundo tan complexo que tiñamos que falar desto, porque si vostede fai unha pregunta, como non meten na cadea a miña nai? É dicir, non metían na cadea a toda a familia, non
a toda a poboación, porque tiñan que meter o 90% da poboación. Sí. É dicir, e ese era un problema logístico que o franquismo non podía resolver. O franquismo creou 300 campos de concentracións para meter presos no período da Guerra Civil e nos primeiros anos da posguerra. Un deles, a illa de San Simón. Xa bastantes problemas tiñan. Bueno, ao final, cando sai no 37, meu pai, en maio do 37, meu pai, poucos meses despois, traspasa a taberna e vaise ao paraíso da aldea. E o que quere estar no campo, quere estar fora do trafego da cidade onde viviu tantos problemas, e no campo sabe que, bueno, que vai traballar no seu, tal e cual. Claro, iso quería saber eu. No 38 trasládanse a Ribadavia. É por la situación que se vive en Vigo de tensión? Que pasa en ese momento? É que eu estou contando. Meu pai está tan farto do que lle aconteceu en Vigo, porque meu pai ten unha finca bastante grande e un monte alá, non en Ribadavia, nunha aldea que se chama Ventosela, inda que a finca estaba nunha aldea que está máis alá, que se chama Agroba. Eu non estou en Ribadavia capital, eu non son neno vilego. Entonces vaise a traballar o seu capital, que xa o traballaba antes, por eso tiña tan boviño e por eso iban clientes tan distinguidos, porque ofrecía un viño que probablemente outros non ofrecían. Parte en Ribadavia é moi boviño. Bueno, que boviño, cando é de Terroxeira, o de Balsameiro non é boviño. Sí, non? Sí, claro. Eu tamén lle podía explicar eso. Xa. O noso era boviño porque o viño era de Terroxeira, terra alta, non de Balsameiro, terra fondal. Cuidado, pois non todo é boviño. Non todo é boviño. Tamén hai que facelo ben. Tamén hai que facelo ben. Non, pero xa nace mal. Xa nace mal, sí. Por lo tanto, vámonos para a aldea. A aldea é un sitio que meu pai o que quere desvincularse desas experiencias que acaba de ter tan terribles e tan inxustas para él. Porque él seguiu sendo franquista. Unha vez, no ano 60 e tantos, non se atreveu a decirmo a min. Dixo yo meu irmán, Xulio, o maior. Meu pai sospeitaba que eu andaba metido nalgo de política e foron a Lugo a verme a min, e a miña muller e os meus 3 fillos, que eran os seus netos. Díxome a min, xa yo dixera antes a meu irmán, para que mo dixera a min: Suso, ti agora que vives ben, que vives sin traballar, non te metas en líos. Que quería decir vivir ben? El vía malí que eu saías desde a mañán da casa con garabata, con chaqueta, con libriño debaixo do brazo, que regresaba ás 12 de dar unhas clases. Eso é vivir ben, porque el, desde pequeno, pasou moita fame, era fillo de moi pobre, e tiña que traballar de sol a sol co sacho. Eu non. Eu tiña uns ingresos moi superiores aos del, e fora a traballar ás 10 da mañán cun libriño debaixo do brazo e cunha gravata posta. Por lo tanto, hai que poñerse na mentalidade dun campesiño daquela, de principios do século XX. Dicía, ti, que agora vives ben, que vives sin traballar, porque na óptica de meu pai, dar unhas clases de literatura falando de Garcilaso de la Vega ou de Cervantes non era traballar. Traballar é traballar co sacho, de sol a sol, andar con feixes de estrume, etcétera, etcétera, ter que facer as necesidades maiores na corte da vaca. Eso é aldea, eso é aldea. Non te metas en líos, en política. Na política que en calquera momento era o franquismo, anos 66, podían facer conmigo o que fixeran con el no 36. Está visto o problema de meu pai. E miña nai e os meus irmãos están aí, e vámonos todos para a aldea. Como recorda vostede ese cambio de pasar a vivir en Vigo a vivir en as aforas de Ribadavia? Pois, en primeiro lugar,
o cambio lingüístico, o cambio idiomático, porque, claro, había... Vostede tiña que haber lido 3 ou 4 libros antes meus sobre o tema, sobre a sociolingüística. Sí, sei que escribiu varios, non? Presentoume como sociolingüista, pero había que ler. Bueno, neses libros está. Vou ver se resumo. Dicir, que pasa? En que falaba eu no ano 36, 35, 34 na Rúa Orzaiz? Pero en que falaban os demais nenos de Vigo? Os nenos de Vigo todos, os do centro, os que non son da periferia xa rural, falan todos en castelán. Non digamos se son fillos de médicos, de abogados, de profesores, de oficinistas, de funcionarios. Todos eses, vivan donde vivan, no centro ou máis alá do centro, falaban en Vigo, na Coruña, en Ferrol, en Ribadavia, todos en castelán, como en certo modo aínda acontece hoxe. Sí. Porque o galego é un idioma social, é un idioma de clase. Sí. Decía Castelao no ano 44 no libro Sempre en Galicia, diría pouco despois. En Galicia falan o castelán os señoritos, e aqueles que queren ser señoritos. E eu con 6 a 7 anos quería ser señorito. Eu non sabía o que quería ser. Eran meus pais os que me educaban para señoritos. Meus pais sabían que o fillo do médico, que o fillo do profesor, que o fillo do farmacéutico falaba en castelán. E que en castelán chegaba ese rapaz, ese mozo, quen fose, a un sitio e recibíano, e abríanlle a porta. Por lo tanto, meus pais, que non estudaban filoloxía, sabían moi ben que nas coordenadas sociolóxicas de Vigo, e tamén da Coruña, ou de Ferrol, ou de Pontevedra, o idioma castelán era o idioma daqueles que tiñan un alto perfil profesional, que tiñan un certo acomodo económico, e, polo contrario, o galego tiña a connotación de ser da clase baixa, de ser pobre. O problema do galego é que sempre se asociou á pobreza, especialmente á pobreza nas aldeas. Xa hai unha palabra que define moi ben isto, a porofobia, que é o odio á pobreza. E todo o mundo ten odio á pobreza. Meus pais falaban entre sí en galego. Meu pai podía decirlle a meu... E con vostede, verdad, tamén en galego? Por favor, é que é o que estou dicindo. Meu pai e miña nai poden... De pronto meu pai dicelle, Angelina, deches o almorzo ao Suso que ten que entrar ás 9 na escola. E ela dicía, sí, xa almorzou, está collendo os libros e vai marchar. Así falaban eles, diante de min. Pero logo tanto meu pai como miña nai me dicían, Suso, coge os libros e vete a la escuela que vas a llegar tarde. Facíano patéticamente, porque miña nai ainda sabía bastante ben o castelán, pero meu pai non. Falaban un castelán, cando falaban patético. Pero queríannos socializar en castelán. Eran vos pais. Querían que utilizásemos o idioma, que cando chegásemos a un sitio e petáramos nunha porta, si petamos nese idioma, ábrennola. Si petamos no outro idioma, ábrennola ou non. Os nosos pais querían que falásemos o idioma que abre portas. Sí. Eran vos pais alienados, de dereitas, conservadores, porque o seu fillo, a quen o sometían a esta práctica idiomática, os problemas, algúns dos problemas que tuvo como profesor en Lugo, de dicir aos rapaces, non vos avergoncedes de falar o galego. Unha cousa é que as leis non permitan que se explique o galego nas aulas do instituto, pero a realidade é outra. Ese idioma que ti falas é tan digno, tan nobre, como calquera outro. É o idioma dos teus pais, o idioma dos teus irmáns, o idioma das tuas diversións, o idioma onde cantaste as primeiras cancións. Claro. Entende? Bueno, todo isto tiña que dar para varias horas de conversación. Entonces eu chego
Arriba, Eu chego a Ventosela falando castelán. Pero en Ventosela, ano 1 de xaneiro do 38, Ventosela é compactamente galegófona, entendo o que quero decir. Todo o mundo fala galego. Claro. En Ventosela, ninguén, hoxe non é así. Nin en Ventosela, nin en ninguna aldea do mundo, Xa. de Galicia. Todo o mundo falaba galego. Entonces chego eu, o señorito que ven da cidade, e ando cos rapaces do meu tempo, vou á escola con eles, xogo o fútbol con eles, vou roubar os figos ao cura con eles, que era unha das cousas que se facían, vou ás festas con eles, divírtome con eles, pero eles falan o galego, e de pronto, xogando ao fútbol con eles, na diversión con eles, hai un que fala o castelán, que son eu. Claro. Cal é a reacción deles? Pois é que lle vou contar. De pronto estou vendo a un que se chama Modesto Fernández, dunha familia alcumada o Caspirro. Modesto Fernández morreu hai pouco. Pois voy, Modesto dicir, Suso, ti tes que falar o gallego, dicían gallego, non galego. Dicían incluso gallego, porque utilizaban a geada ali. Ti tes que utilizar o gallego, porque ti andas remendado como a nós, andas en zocos como a nós, traballas co sacho nas mans como a nós. Que quería decir este rapaz? Este rapaz non me estaba convidando a falar en galego porque fose nacionalista galego, que non só non o era, sino non sabía que existía o nacionalismo galego. El aí estaba defendendo o seu grupo. El era, como diría eu con outras palabras, está nos meus libros, el non falaba o idioma de Galicia falando galego. El non tiña esa conciencia. El falaba o idioma da nación sociolóxica dos de abaixo, en Galicia. Esa era a súa nación. A súa nación non era Galicia, onde tamén moitos falan o castelán, que son poucos, pero son os importantes, os que mandan, os alcaldes, os gobernadores, os altos militares, os altos funcionarios, os farmacéuticos, os médicos, os catedráticos. El sabía que había 2 idiomas en Galicia, un pouco falado, pero moi importante, e outro moi falado, pero moi pouco importante, porque era dos pobres, dito así grosso modo. Entonces, eu non tiña por que facerme o chulito, falando no idioma doutra nación sociolóxica, porque eu xa era como a eles. Tiña o pantalón remendado, andaba en zocos, e xa tiña callos nas mans, porque andaba co sacho igual que a meu pai. Entonces, eu, que xa tiña un certo coñecemento pasivo do idioma, porque na taberna de meu pai había moita xente que falaba galego, xente da estación, dos barrios, da aldea, e tal, eu tiña un certo coñecemento pasivo. Por lo tanto, non foi unha novidade total oír galego na aldea no ano 38, e por lo tanto, en poucas semanas, dito de alguna maneira, eu fixen un máster de galego, pola miña conta, seguramente na terceira, na cuarta semana, xa falaba un galego aceptable, seguramente un pouco fluido. Entón xa fun recibido totalmente. Entón, nos xogos, nas diversións, nas nosas festas, eu era un máis. Porque andaba en zocos e tal, e falaba o idioma dos zocos. Pero non falaba o idioma de Galicia, para Modesto. Falaba o idioma da nación sociolóxica. Esta terminoloxía, nación sociolóxica, é miña. Non é de Xesús Alonso Montero cando tiña 8 anos, ou 9, claro. Sí. Esa foi a miña primeira experiencia. Pero eu teño a sorte de que un ano despois ou así, meus pais non en Ventosela, que é onde vivía a miña avoa, os meus avós, o avó xa morrera, e os meus tíos, nunha aldea que ven despois, que se chama Agrova, pois é onde meus pais tiñan unha finca de 15.000 metros cuadrados e un monte de 45.000, que
que meu pai pensaba desfondar para convertilo en viña, con tal de que os 4 fillos nos dedicáramos a eso, pero os 4 fillos ningún foi por esa vía. Miña irmá casou con oficinista, meu irmán, o maior, cando veu do servicio militar, puxo unha taberna en Vigo, o meu irmán o Celso veuse co meu irmán maior, e logo marchouse á emigración a Suiza, e eu, porque un médico se equivocou dicindo que tiña unha enfermedade do corazón, estudiei. Empecé a estudiar en vez dos 10 anos, que era o normal daquela, empecé aos 14 anos e medio. E, por tanto, hacia o ano 42. E eu, moitas veces, iba con meu pai traballar, desde Ventosela, e logo, porque estaban facendo unha casa na Groba. Cando vaya vostede por ali, a Groba, pola carretera vella. En carretera general pode ser que se ve unha foto. Sí, hai unha foto, sí. Pola carretera vella. E a primeira casa da esquerda, que hoxe xa non é nosa, no ano 66, meus pais venderon a finca, o monte e a casa. Bueno, pois, a casa, a cantería fixoa un tal señor Antonio, que era dunha aldea chamada Santa Cristina. E o señor Antonio tiña sona daquela, eu oío como rapaz, de que era comunista. E falaba así moi bravo. Bueno, sí, era... Logo, anos despois, souben que sí, que era comunista, e que, ademais, un sobrino del, que eu tratei moito, chegou a ser militante comunista, e estivo preso, pero el era un home que falaba, e permitíanlle, porque pensaban que era comunista de broma, unha especie de comunista das iglesias. Pero un día díxome, eu estaba mirando o ben que labraba a pedra, porque el foi o responsable da cantería, e gustábame ver, falar con el, o señor Petouto, porque era un tipo singular, que tal, que falaba de política, e díxome, Suso, el sabía que eu na escola tiña así un certo predicamento, porque eu destacaba moito na escola, pero por que destacaba na escola? Porque na escola miña de Ventosela, escola pública, a que fun desde o día 7 ou 8 de xaneiro do ano 38, claro, terminadas as vacacións. E unha escola, aos sábados, o mestre Don Máximo dedicaba sobre todo a mañán do sábado á lectura. Tiñamos un libro que se chamaba España mi patria, decía, a ver, abre por la página 25, lee aí. E a quen mandaba ler para que os demais aprenderan a ler ben? Sobre todo a min, porque eu non era o tipo máis intelixente nin o máis culto da escola, non? Outras cousas eran os máis novos. O máis intelixente e o máis culto era un tal Julio Gómez Freijido, sobre que eu teño escrito, que marchou á emigración. Non tuve a sorte miña, eu estudiei na universidade. Esa. Pero eu lía mellor que a todos eles. Por qué? Porque eu lía o idioma que eu sabía moi ben e eles non sabían. Eu lía, os libros eran en castelán. Claro. E polo feito de que eu era falante de castelán hasta onta noite, hasta había pouco, polo tanto, aquel idioma érame familiar. Claro. Para os meus colegas, incluso os máis intelixentes, non era familiar. Por tanto, eu era un pouco o modelo. Eu collío España mi patria, leía. Valencia es una región muy rica en naranjas que se exportan a los grandes países del mundo y es una de las fuentes de riqueza de la nación española. Eso salía así. Por que li eu tamén? Porque estaba lendo no idioma que eu sabía mellor que eles. Ben, entonces o señor Petouto, porque este canteiro, o alcume era Petouto, señor Antonio Petouto. E xa lle chamábamos o señor Petouto. E a él non lle parecía mal. O señor Petouto tiña noticias de que eu era un rapaz aplicado na escola e tal. E dicíame, Suso, cando sexas maior, ti que vas ser un home de lectura e de letras e de libros e tal, tendes que facer para que as cousas cambien. Porque eu non sei se no mundo en que ti vas vivir cando teñas 20, 25, 30 anos, ten
que haber ricos, pero non debe haber pobres. El non acababa de creer o que lle dixeran no Partido Comunista, non haberá ricos e pobres. Non, se cada hai ricos, pero o que convén é que non haxa pobres, que non haxa esfameados. E eu isto non o oín na escola, e menos na escola franquista. Nin o oín na miña casa, que os meus pais eran tradicionais. Isto oínllo a él. E iso marcoume para sempre. Marcaron as dúas cousas que acabo de contar. Por que estudei eu filoloxía? Filoloxía é o amor á palabra. Eso significa filoloxía. O amor á palabra galega, a castelá, a italiana, a rusa, a chinesa, etc. Por que estudei eu filoloxía? Porque eu de pequeno encontrome cun problema que ninguén me explica. Que de pronto teño problemas en Ribadavia, na vila, se falo en galego. As rapazas non me bailan. Se eu saco a bailar unha rapaza no salón de baile en Ribadavia en galego, non me baila. Pero elas tamén falan galego, non? Falaban castelán, as rapazas. As rapazas fillas de funcionarios, de profesores e tal, o que eran os bailes aos que iba eu, no chamado club, unha sociedade que había ali, esas non, porque se eu falo en galego, quérese decir que son do extracto social da baixo que fala galego. Eso a ela non lle interesa. Tiña que ser eu moi rico, moi bomozo, moi tal e cual. Para poder falar galego, non? Claro. Polo tanto, eu tiña que dir que, por favor, bailamos este paso doble, tal, te parece bien? Había que... Mira, podes bailar este paso doble conmigo agora e tal. Eso era totalmente inviable naquel momento. É que, claro, é que vostedes... Había que preparar esta entrevista. Desto volveremos a falar. Pero había que preparar esta entrevista porque hai moitas cousas que a xente non sabe. Sí. Que a xente non sabe. E é así. E todo isto viña a propósito... Estaba falando de o señor que... Claro, eu, ao final, eu falo un idioma problemático. E non teño problemas cando falo en castelán. E cando eu empezo o bacharelato nunha academia de Ribadavia antes de vir ao Instituto de Vigo, eu recordo, tería eu 15 anos, saín a unha da tarde ou así, saín da academia que se chamaba Academos, e estando nesta beira rúa, que daquela chamábamos a cera, quero pasar a outra. Pero nese momento pasa un fato de xitanos. Entendeu o que quixen decir? Xitanos e fato non. Fato é un grupo. Fato, vale. Sí. Ato en castelán. Ato. 30 ou 40 xitanos pasan. E mentras pasan eles, que como un desfile, eu estou 2-3 minutos sin pasar. Pero nese momento hai un rapaz de 10-11 anos que é decisivo na miña formación. Que eu non sei nin como se chama. Un dos xitanos? Non. Hai un rapaz no primeiro piso dunha casa, ao lado, se eu estou aquí, a casa está ali. No primeiro piso, que tamén está vendo pasar os xitanos. E queda asombrado. E, revirando a cara ao interior, non cara ao exterior, onde está a súa nai, que estará na cociña ou no salón, di: mamá, son pobres e hablan en castellano. Claro. Este é o primeiro catedrático de sociolingüística que eu tive, sin sabelo el. E era un catedrático que non cobraba, nin era profesor universitario, nin era licenciado en filoloxía, nin nada. Pero deu a lección. El sabía moi ben que o galego falábano a criada da súa nai, seguramente, as mulleres da aldea que iban ali o día de feira, os pobres, un zapateiro, etc. Pero de pronto ve os xitanos que van descalzos, desfarrapados, mal vestidos. Son pobres, evidentemente. Claro. Os pobres non andan así. E son pobres e hablan en castellano. É que en Galicia, os xitanos, que son de procedencia foránea, falan en castellano. Entonces... Claro que eran nómadas, iban viaxando, ¿no? Por todo. Iban viaxando por todas diferentes partes, ¿no? Sí.
Pero, bueno, os de España por España, sobre todo. Claro, claro. Sí, non viñan de Egipto, que é onde inicialmente viñeron, porque os xitanos son os egipcianos. O inicio probablemente está en Egipto, dai ben o nome, egipciano. Por tanto, eu decátome de que estou falando un idioma problemático. E cando eu termino o bacharelato, eu quero estudar unha carreira, primeiro, que satisfaga máis ou menos as miñas inquedanzas literarias, de persoa que lee, que lle gustan os libros, que quizá lle gusta escribir. É unha carreira onde se fale destas cousas, que me expliquen por que hai idiomas problemáticos. Perdón un segundo. Remata o bacharelato en Vigo. En Vigo. Volve para Vigo. Se pode saber por que ese cambio para terminar Porque o... a academia na que eu empecé o bacharelato pechou nese momento, e entonces meu irmán, o maior, xa tiña unha taberna aquí en Vigo, e meus pais poden mandarme con meu irmán aquí. E eu fago aquí sexto e sétimo bacharelato, entonces eran ingreso, 7 anos de bacharelato, a reválida, que se chamaba examen de Estado, que había que facer en Santiago. Eu estou aquí do 46 ao 48, que cando coñezo a Hermidita, o xogador de Gondomar, eu vexo xogar, eu vexo vir no tranvía aquel que viña de Gondomar, etcétera, etcétera. Entón, eu marcho a Madrid a estudiar Filosofía e Letras, pero coa idea de facer Filoloxía Románica, porque na Facultade de Filosofía e Letras, que eran 5 anos, todas as carreiras na época de Franco eran de 5 anos, salvo Medicina, que era de 6. Incluso as escolas, arquitectura, enxeñeiros de camiños, etcétera, etcétera. Gustaríame parar un segundo nese proceso no que vostede decide estudar unha carreira en Madrid. Sí. Por que ocorre? Como... É que eu vou dicir. Claro, eso que xa chegar a Madrid. Quería saber antes, cando estaba aquí... É que vou dicir por que vou a Madrid. Vale, conte. É dicir, os meus pais saben que, bueno, eu son un brillante estudiante. E os meus pais son labradores, pero non son labradores pobres. Son labradores de certo acomodo. E poden, bueno, destinar parte dos recursos a que un fillo estude. Os outros xa están máis ou menos colocados, a miña irmá casada, o meu irmán maior e o pequeno na taberna que teñen aquí, bueno, estudian a mí. Todo o mundo pensa que eu vou estudiar, porque sei o que se cree na aldea, ou para abogado ou para médico, porque para a xente da aldea non hai máis carreiras universidade. E o xoso que vai estudiar, decíanlle ao señor Benito, meu pai, médico ou abogado? Pois vai estudiar unha cousa que se chama Filosofía e Letras. Eso será para diplomático, dicía a xente. Bueno, eu estudei Filosofía e Letras, que meus pais non sabían moi ben o que era, pero que era a carreira que tiña que ver coas miñas inquedanzas literarias, etc. Pero en Filosofía e Letras, en calquera das universidades españolas, había os 2 primeiros anos de estudos comuns e o terceiro, cuarto e quinto de especialidade. E había, non en todas, nalgúnas universidades españolas, Madrid, Barcelona, Salamanca, por exemplo, había 7 especialidades, que eran Filosofía, Pedagogía, Filoloxía Románica, Filoloxía Clásica, Filoloxía Semítica, Xeografía e Historia de América. Entonces, ao chegar a terceiro, había que escoller especialidade, e eu quería coller Filoloxía, e dentro da Filoloxía, aquela que eu entendía que podía dar algunhas respostas ás preguntas e inquedanzas que eu tiña, e escollo Filoloxía Románica, a filoloxía que se interesa polos idiomas románicos ou neolatinos, que son os que proceden do latín, entre eles o galego. Claro. E nota vostede cando chega a Madrid un cambio cultural enorme, entendo, non? O estilo de vida... normal. Eu saio dunha aldea e chego a Madrid. Sí, pero isto importa pouco. Eu vou a Madrid a estudiar eso. Bueno, pero eu quería agora regresar outra vez á aldea, porque na aldea, despois de que os meus colegas me aprobaran en idioma galego, porque eu fixen un máster sin eles se decataren, un máster gratuito. En donde?
con eles, falando, falando, fun vale. aprendendo galego. Vale, claro. Claro, cando eles me deron o aprobado, xa me admitiron no grupo. Claro, é admitir no grupo. O sea, fala galego, eres un dos nosos. Claro, se non son un señorito que quere casi burlarse deles, é un chulito. Non é máis ca nós. Sigue pasando agora, Eu falo sempre galego, os meus amigos comigo falan galego, pero o restaurante falan castelán. Claro, bueno, pasa de outra maneira, pero pasa. Sí, entonces, enténdase ben, xa me admiten no grupo. Porque no grupo eu non teño por que decir que son superior a eles. Non admitimos no grupo a quen chega ao grupo dicindo que mexa por nós, que é superior a nós. Non, ten que ser igual a nós. Igual a nós. Logo no grupo un canta mellor, ou baila mellor, ou fala mellor, ou xoga ao fútbol mellor. Esa é outra cousa. Pero chegar eu ali presumindo de rico, de señorito, non. Porque non o son. Non o son. Son fillo do señor Benito Artilleiro, un labrego, escalazado, con zocos, casi como os xitanos aqueles do meu primeiro profesor de sociolingüística, que foi o neno ese. Mamá son pobres e hablan en castellano. Pero quería falar de outra, a igrexa. Daquela, eu iba á escola, e como eu, e todos os rapaces de Galicia, de España, sobre todo a España que estaba xa baixo a lousa de Franco, porque estamos no ano 38 e unha parte de España ainda é republicana. Por lo tanto, estamos falando da España que está baixo o réximen de Franco, non baixo o réximen republicano. A igrexa mandaba moito. Os rapaces da escola tiñamos que ir obrigatoriamente á misa. É dicir, a misa era unha obrigación. Porque a xente non acaba de entender como era a escola na época da República, onde eu aprendín a ler. Eu aprendín a ler na escola republicana, porque eu, claro, no ano 36 xa sabía ler. E logo vou xa no ano 30, bueno, a partir de aí vou á escola franquista, primeiro en Vigo e logo na aldea en Ventosela. A diferencia fundamental entre a escola republicana e a franquista é que na escola republicana dixeran ou non con estas palabras cando o mestre en castelán, daquela todo en castelán, incluso os profesores galeguistas, non se explicaba nada en galego antes da Guerra Civil, nin os profesores máis republicanos e máis galeguistas. Eso viría despois. Entonces, a escola era en castelán. E a veces poñían o que eles chamaban en castelán mostras, é dicir, para que copiáramos esas mostras facendo boa letra, porque daquela coidábase moito a caligrafía. Entonces igual poñían como muestra, que dicían eles en castelán, como mostra no encerado. Os mestres aqueles tiñan moi boa letra. Por exemplo, hai que ser buenos patriotas, por exemplo. Debemos defender a nuestra patria. España llevó la civilización cristiana a América. Cousas que eu tiven que copiar moitas veces. Pero como eran as mostras na escola republicana? Con estas ou con outras palabras, decían: el hombre, no sentido de el ser humano es portador de derechos. De todos os dereitos. Dereito á vida, dereito á cultura, dereito a unha vida digna, polo tanto a un salario digno, a un traballo con descanso, dereito a vacacións, dereito a libros, dereito a viaxar, dereito. Na República o que se nos ensinaba é que o home era portador de dereitos. Da liberdade. Portador de dereitos. Eso levábamolo dentro. E na escola franquista eu recordo ter copiado moitas veces isto: el hombre es portador de valores eternos. Esta é unha definición de José Antonio Primo de Rivera. Eso teño copiado eu moitas veces. El hombre es portador, o cual poñíamos hombre con H, con B, e tal, aprendíamos ortografía, aprendíamos caligrafía, e de paso metíannos o virus
do franquismo, da dereita, da concepción teolóxica das... Porque, que quere decir el hombre exportador de valores eternos? Que o mestre tiña que pasar lista. Era obrigatorio. Porque, claro, decir, de pronto, supoñamos, o 10 de febreiro, si é domingo, tal, os rapaces de Ventosela chegamos ali á escola. E o mestre, don Máximo Montero, apelidado así, pero non era da miña familia, pasaba lista. Pasaba lista para comunicar, si lo preguntaban, porque tal rapaz non foi ese día. E despois de pasar lista, o mestre era obrigado a ir á misa. É que isto é asombroso, que obriguen a un mestre a ir á misa. É unha forma de controlarvos tamén. Non, é unha forma de, primeiro, de non admitir que un mestre que tería 40 anos ou así ten dereito a non ir á misa, ten dereito a ter outras creencias, incluso ten dereito a ser católico, pero entende que a liturgia da misa non é importante e el cree noutras cousas que se dan católicos así. Sí. É dicir, porque un pode ser un canalla indo á misa e un pode ser unha persoa virtuosa non indo á misa. Sí. E ademais logo hai o control. Aproveitaban o mestre para controlar non os alumnos, porque que un rapaz de 6 ou 7 anos, que había alumnos desa idade, non vaya á misa, non é unha resposta antifranquista. É unha resposta antifranquista do pai. Porque se un día, e un domingo, e outro, un rapaz de 7 anos non vai á misa, e que o pai lle dixe, ti, á misa non vas, ti quedas por aquí xogando ou vas coas vacas. A quen controla é o pai. Sí. Que é o perigoso. É dicir, hai que evitar que haxa antifranquismo. Un rapaz de 6 anos non é perigoso. Pero a través dos rapaz de 6 anos que sistemáticamente non vai á misa, sabemos pola lista do mestre que o seu pai ou a súa nai ou ambos non son da corda do franquismo. Isto é tremendo. Isto é a Inquisición. Así foi o franquismo nos primeiros anos. Logo foi cedendo un pouco. Nos primeiros anos tamén, eu recordo aquí en Vigo, a hora do descanso, saía Franco e tal, había que levantarse e facer o saúdo fascista romano. E iso pouco a pouco foi desaparecendo, pero nos primeiros anos eu levantaba, sabía iso. Isto no descanso do colexio? No, do cine, que se íbamos ao cine. Do cine, vale. Se eu se iba ao cine Tamberlí ou ao cine Odeón, sabía que a hora do descanso ou despois do nodo, bueno, nun momento así, saía Franco, a foto del e tal, oíase o himno chamado Nacional Español, había que levantarse e facer o saúdo romano. Isto hasta o ano 40, 41, pouco a pouco, bueno. E no colexio non se cantaba tamén o Cara al Sol, pode ser, ou non? Sí, bueno, na escola de Ventosela, con este don Máximo, cantábanse todos esos himnos que eu ainda sei. Podería cantar o Cara al Sol e outras cancións, pero interpretábase o himno español, que o himno español nunca tivo letra. Vostede non ve os partidos de fútbol da selección española que todos cantan con gran entusiasmo e enerxía o seu himno, os portugueses, os ingleses, os franceses. Os españoles non saben que facer. Os 11 xogadores españoles viran do lado, están deseando que termine, aplauden e empeza o partido de fútbol. Xa na época de Franco non había unha letra oficial. Franco consentiu letras oficiosas, unha feita por un poeta do réximen chamado José María Pemán. Pero na miña aldea, en Ventosela, cantábase un dos himnos oficiosos, pero non o de Pemán, un que dicía Franco, Franco, que cara máis simpática me pone usted. A música é a do himno nacional. Sí. Parece un requeté, las 5 flechas, la mano derecha. Hai un verso que se me vai. Nuestra es. E ao chegar a nuestra es, nos saíamos. Don Máximo interpretaba a bandurria, sabía tocar a bandurria. E era obrigatorio. Era obrigatorio para él. Pero tamén era obrigatorio para nós. E cantábamolo
con esta letra oficiosa, que é cómica. Franco, Franco, que cara máis simpática me pone usted. Eu sempre digo de broma que eu de pequeno seguramente fui un franquista, porque me dixeron que salvara do caos a España Franco, que salvara do comunismo. Eu non sabía o que era o comunismo, pero supoño que era un dragón ou algo así, e se Franco salvara a España do dragón, eu teño que venerar a ese home. Sí. Por lo tanto, o franquismo nacía así. Pero o día teño que cantar Franco, Franco, que cara máis simpática con isto. Franco para nós era familiar. No nodo, antes das películas, nos selos das cartas, e tiña unha sonrisa así maligna e tal. Simpático non era. Eu empecé a facerme antifranquista cando me decatei que non era simpático. Ainda que creía que sí, que non salvara do comunismo, que era moi importante. Vi uno en persoa? Vostede a Franco Albé? Nunca tive a sorte de coincidir conmigo. Nunca vi, non. Bueno, evidentemente había que cumplir o que se chama en galego de Alado Ribeiro precepto pascual, comungar e confesar a forza. Ali eu con 8, 9 anos, pecados tienos, pecados eran masturbarse, tocar o cu as rapazas e cousas desas, se un roubara algo, unhas pesetas, donde fora, que pecados íamos ter nós. Sí. Bueno, pero aquí son as dúas. Eu non sei para vostede, para rematar, se quere facer unha pequena... Se quere, que podemos comentar cando entrou viaxa... unha viaxe ao 1962. Facemos unha pequena viaxe. Sí. Lle parece? Sí. Bueno, no ano 1962 protagoniza un episodio importantísimo na miña vida, importante e arriscado. Porque, claro, habría que falar, se cada isto ainda máis importante, que significa no ano 62, e non digamos no ano 40, 45, 48, pero aínda no 62, Franco morrerá a finais do 75. Sí. Que significa no ano 62? Que un cidadán que vive en Lugo, que se chama Xesús Alonso Montero, que é catedrático de instituto, que daquela xa publicou varios artigos, algúns traballos de tipo filolóxico, que empeza a ter unha certa zona de conferenciante, inda que daquela prohíbenme máis conferencias que me autorizan, porque antes de dar unha conferencia, eu hoxe anuncio unha conferencia, eu que sei, no Salón de Artes e Oficios, anuncia, mañán vou dar a conferencia, e nada máis. Sí. O que hai que anunciala para que o público vaya, pero daquela non. Daquela había que mandar unha instancia ao gobernador civil, a instancia a conferencia escrita, e se aprobaba esa conferencia, eu daba a conferencia. Como eu non escribía as conferencias, porque moito, mandaba un guión e tal, bueno, unhas autorizaban, as outras non, e incluso nas que autorizaban, sempre na primeira fila había unha persona ou dúas con gabardina. Tomando nota. Eran da policía. Claro. Sí, a min 3 das multas que me meteron gubernativas nos anos 70 e tantos, unha foi nunha conferencia en Escairón que eu non din, eu estaba no público, e no coloquio fixe unha pregunta. A policía pasou o dato ao gobernador civil, o día seguinte chamou o gobernador civil e puxo unha multa de 50.000 pesetas, que me axudaron a pagar algunhas das persoas que foran conmigo, porque se foran en Escairón, non en Lugo, e tal, e que sei eu. Bueno, pois estábamos... Dicir, que significa meterse no Partido Comunista? Porque o Partido Comunista era clandestino. Era o partido máis odiado por o franquismo. E ademais era, nese momento, o único partido clandestino que había. Porque o Partido Socialista non funcionaba como partido clandestino, nin o Partido Galeguista, nin Izquierda Republicana. Só funcionou o Partido Comunista. Por eso, a teima e a tirria e a xenreira que o franquismo lle tiña ao Partido Comunista. O día que eu tomo a decisión de ser do Partido Comunista, eu tomo a decisión consciente de que se cadra dentro de 8 días eu estou na cadea e a miña muller e os meus fillos de que comen?
Claro, esta é a primeira pregunta que hai que facerse, porque se vou á cadea, destituenme como catedrático de instituto, e que fonte de ingresos teño eu? A partir de fins do 62, a miña muller, que era licenciada en letras e que eu coñecín na Universidade de Madrid, foi colega miña e a nai dos meus 3 fillos. Bueno, a miña muller foi profesora adxunta, pero foi, isto é, antes de ir alá, pois non había máis ingresos. Non había máis ingresos que o meu soldo de catedrático. Iso é o menos que me podía pasar, o máximo que podía ser. O máximo non é que me mataran. Que é o máximo que lle pode pasar a un militante comunista no ano 62, 40 ou 73? Que é o máximo? Que te torturen. É claro, tortura, que me maten antes. Claro. Que me maten antes. E aparte creo que as torturas eso é esa fan para que a persoa sufra, para que o pase mal. Máis que para o que pase mal, para que cante. Porque se a Tamén. min me torturan queren saber que outras persoas son do Partido Comunista en Lugo, quen ten a multicopista, e por eso hai octavillas, queren saber eso. Claro. Algúns torturan sádicamente, porque na policía hai xente tamén moi tenebrosa, pero o obxectivo fundamental torturan para saber cousas. E ademais hai o comisario de policía que lle encarga a misión a un inspector de policía, e ese inspector de policía, se quere ascender, ten que presentar os resultados. É unha empresa. Se o camareiro que vostede ten hoxe na cociña rompe platos e tal e cual, evidentemente non vai estar a gusto con el. Se pode, cambia de camareiro, non? Pero se lonxe de romper platos, é atento, a clientela ben, porque é simpático e tal, vostede sube o soldo. Claro. Explícome, non? Sí. Entonces, nesta empresa, sí, xa sei, di o policía, porque cantou o fulano este, xa sei onde está a multicopista, xa sei quen é o director da célula comunista do barrio da Milagrosa, xa sei tal, e se vai ascender. Claro. Fanno tamén por ascender, por ganar máis, e algúns sádicamente, porque algúns tamén lles jode que de pronto un tipo atado non diga nada, é dicir, o meu poder, eu que podo torturalo, que podo arrancarlle as uñas, os ollos e tal, e el non di nada, eu son inferior a él. E iso sempre molesta. Sí, o problema da tortura é tremendo. En algún momento vostede sinte medo de decir que nos están buscando polo barrio, pola zoa? Sí, como non, eu tuve medo sempre. Senón non sería un ser humano. Eu tuve medo. Desde que ingresei no Partido Comunista, ingresei con medo. Bueno, pero eso tamén, porque eu son un ser humano, cheo de medo, e ademais dixen, se algún día me torturan, eu creo que vou cantar. Esa idea que tiña de min, eu non tiña unha alta idea de min. Vamos ter que deixalo aquí. Perfecto. Pues... Bueno, vou a Moscova, a un congreso da paz no ano 62, vou hasta Madrid, vou en tren, desde Lugo, xullo do 62, logo vou un avión a París con pasaporte que dice pasaporte del Estado español válido para todos os países del mundo excepto Rusia e países satélites, 2 puntos. Albania, Bulgaria, Checoslovaquia, etcétera, etcétera. Hasta París podo chegar, pero ese pasaporte non me vale para entrar na Unión Soviética. E ali o Partido Comunista de España e o Partido Comunista francés, os que vamos do interior, entre eles o escritor José Agustín Goitisolo e o director de teatro Ricard Salvat, que eu coñezo ali, fannos un pasaporte falso. Para poder visitar Rusia. Para poder entrar en Rusia, claro. Sí, en la Unión Soviética. La Unión Soviética, era peor. Sí, entonces, temos que poñer un nome. E a foto, eso tal, está ben, por eso os comunistas estaban afeitos. Eso facíase todos os días. Pero o nome non se pode saber. Non, o nome non vou poñer Jesús Alonso Montero. Claro. Poño Alonso Quijano. Sí, Alonso Quijano. Sabe quen era Alonso Quijano? Non sei. Don Quixote, vale. Antes de ser cabaleiro andante, él era un fidalgo que co nome de Alonso Quijano vivía ali coa súa sobrinha e cunha ama. E cando tolea lendo os libros de cabalerías e decide sair como un comunista da época, é un Che Guevara da época, a defender as doncelas, as viúdas e tal, é un revolucionario. Pois dáse outro nome
Don Quijote de la Mancha, pero ele chamábase Alonso Quijano. Eu chamome no pasaporte ese Alonso Quijano. E Alonso Quijano que se atopou en Rusia? Ou na Moitas URSS? cousas, pero eso xa é... Xa outro Eso xa mundo. dá para que te diga. Outro máis. Sí. Pois, don Jesús, grazas por prestarme este ratiño. Nada, faremos unha entrevista en serio, máis en serio, quero dicir, grande, en breve. É que se non chego ás 2:30 Non se preocupe. a casa da miña filla Sara non me dá de comer. Non lle de comer. Moitas grazas, E Jesús. mátame de fame. Gracias, hasta logo. Historias por doquier. Con Adrián Barreiro.